Moi boa tarde a todos e a todas. Benvidos a este acto de entrega dos títulos de fillo predilecto e fillos adoptivos a Javier López, Rodrigo Maseda e José Antonio Villamor. Quero dar a benvida a este salón de plenos aos familiares de don Javier López López, de don José Antonio Villamor Vázquez e de don Rodrigo Maseda Lozano. Por suposto tamén aos membros da Corporación Municipal, señora oficial maior do Concello da Coruña, a todos os representantes institucionais, aos representantes do Corpo Nacional de Policía, da Guardia Civil, da Policía Local, de bombeiros e de outras entidades e efectivos que participaron nas labores de rescate. Por suposto, unha benvida especial aos tres alcaldes que hoxe nos acompañan, don Javier Losada, don Carlos Negreira e don Xulio Ferreiro. Moitísimas grazas, alcaldes, aos tres, por acompañarnos neste acto. Ten a palabra a señora oficial maior, dona María Ester Álvarez, para dar lectura da acta do acordo do Pleno. Asunto ao outorgamento do título de fillo predilecto da cidade e o outorgamento dos títulos de fillos adoptivos da cidade. O excelentísimo Concello Pleno, en sesión ordinaria celebrada o día 10 de marzo de 2022, adoptou por unanimidade o seguinte acordo, co voto a favor dos grupos municipais do Partido Socialista, 7 votos, Partido Popular, 9 votos, Marea Atlántica, 4 votos, Bloque Nacionalista Galego, 2 votos, e das concelleiras non adscritas, dona Mónica Martín de Dema, 1 voto, e dona Isabel Faraldo Calvo, 1 voto. Nomear como fillo predilecto da cidade da Coruña a don Javier López López, a título póstumo. Nomear como fillos adoptivos da cidade da Coruña a don Rodrigo Maseda Lozano, a título póstumo, e don José Antonio Villamor Vázquez, a título póstumo. Moitas grazas. A Coruña cree nas palabras, como corresponde a unha urbe cunha longa traxectoria en defensa das liberdades e no activismo da solidariedade. Algunhas das frases máis importantes da nosa historia no último século foron pronunciadas neste mesmo Palacio de María Pita, a casa de todos os coruñeses e coruñesas. Pero hoxe, as palabras asoman moi reducidas fronte aos feitos e aos protagonistas que aquí lembramos. Con todo, é a nosa obriga cívica seguir falando, agora e sempre, dos heroes do Orzán, como se lles coñece popularmente aos tres servidores públicos que lembramos e homenaxeamos neste acto. Nomeamos hoxe ao coruñés Javier López López, fillo predilecto da cidade. E no mesmo rango outorgamos a consideración de fillos adoptivos a Rodrigo Maseda Lozano e José Antonio Villamor Vázquez, de Burela e Friol, respectivamente. Os tres faleceron tras un enorme acto de xenerosidade, tal día como este hai 13 anos. A Coruña tiña esta débeda con eles que cumplimentamos hoxe. A que temos cos tres noutros aspectos é simplemente impagable. Só o apoio mutuo sostén as sociedades. Na Coruña sabemos moito diso, de solidariedade, de entrega aos demais. Só hai que lembrar figuras históricas nese sentido como Isabel Zendal, Teresa Herrera ou Médico Rodríguez. Ao igual que estes, pero desde distinto sector do coidado á veciñanza, os heroes do Orzán deron a vida por protexer a outros. Fixérono porque o levaban no sangue, no máis fondo da vocación que os levou a entrar no Cuerpo Nacional de Policía. Uns valores, os da policía, que explican a perfección a responsabilidade e valentía coa que Javier, Rodrigo e José Antonio actuaron aquel infausto día. Por iso, o seu legado e o de tantos outros dos seus compañeiros e compañeiras pervive no traballo diario da totalidade do corpo, tamén de abnegado servizo constante á cidadanía, función na que é sinxelo identificar un recoñecemento infinito á súa memoria. As tres persoas que neste acto honramos son a expresión máis alta dos valores que nos elevan como sociedade, porque sen servidores como eles, a supervivencia da construcción social simplemente sería imposible. Os piares da convivencia e o progreso descansan sobre os corpos duns poucos, daqueles e daquelas que non dubidan en arriscalo para custodiar os lazos que nos unen,
ofrecendo seguridade e apoio a veciños e veciñas nos momentos máis difíciles. Non podo deixar de lembrar hoxe a todas as persoas que participaron naquel desesperado operativo de rescate. Todos eles tamén exemplos de heroísmo e sacrificio polos demais. Porque centrar a mirada hoxe nos heroes do Orzán e, polo tanto, no Cuerpo Nacional de Policía debe levarnos a incluir a outros corpos e persoas que tamén participaron aquel día. Fálolles, ademais da Policía Nacional, da Policía Local, dos bombeiros, da Dirección Xeral de Emerxencias, da Área de Seguridade Cidadá do Concello, de Protección Civil, de Salvamento Marítimo, de Vixilancia Aduaneira, da Cruz Vermella, da Guardia Civil, da Dirección Xeral de Tráfico, do Club do Mar de San Amaro ou de civís como Adrián Doce aquí presente hoxe. E tampouco quero esquecerme do sufrimento do alcalde Carlos Negreira, que o resto de alcaldes que hoxe estamos aquí compartimos e entendemos á perfección. O concepto central que aglutina todas as institucións que acabo de citar chámase servizos públicos. Os maiores graos de benestar, seguridade e cohesión social da historia chegaron da súa man. Cuestión a lembrar constantemente e máis cando se pon en cuestión este amarre colectivo das nosas sociedades avanzadas. Os 3 policías nacionais que homenaxeamos neste acto lanzáronse ao perigoso mar sen preguntar primeiro quen era a quen había que axudar, como se chamaba, de onde viña ou cantos cartos manexaba. O servizo público, e máis nos eidos da seguridade e a protección, é para todos e todas, sen distincións, ou senón non cumpre coa sociedade. Está ao servizo de quen o necesita, sexa quen sexa, e con bo tino para priorizar a quen máis o precisa, como ocorre sempre grazas a esa magnífica intuición que manexan as persoas que exercen nesta área, os que nos coidan. Que son os mesmos que se nos veñen á cabeza, con admiración, cando vemos como traballan nas imaxes de situacións tan difíciles como a recente dana en Valencia e outras provincias, ou neses grandes incendios que, por desgraza, coñecemos demasiado tamén en Galicia. Desastres dos que sería imposible saír sen a policía, os bombeiros ou o exército, sen a súa vocación de entrega aos demais. A Coruña é cidade de temporal, de mar bravo e perigoso. Hoxe mesmo podemos comprobalo. Nós e o Atlántico somos indivisibles. É bonito poetizalo, pero non nos enganemos. O mar non ten conciencia, os humanos sí. Os fenómenos meteorolóxicos extremos están crecendo en todo o planeta. Polo tanto, é máis necesario que nunca apostar por medidas de contención e de seguridade que protexan a cidadanía e que protexan aos profesionais que a auxilian. Así non podemos esquecer hoxe unha palabra fundamental, prudencia. As medidas que tomamos ante xornadas como esta non son caprichos. Cando se pechan praias, paseos ou parques, facémolo con razón. A bravuconería irresponsable ou a ansia por poder lucir unha imaxe que dea moitos likes nas redes sociais serán argumentos para provocar traxedias. Temos aí unha educación social na que insistir desde as institucións e tamén como individuos na nosa contorna e na nosa propia forma de actuar. Que a lembranza eterna dos heroes do Orzán nos sirva como acicate nesa misión. E, por suposto, non podemos obviar neste acto as familias de Javier López, Rodrigo Maceda e José Villamor. Sentimos tanta admiración por vós como por eles. Sodes tamén un exemplo de entereza e de amor. Compartimos a vosa dor, aínda que é moi probable que non poidamos nin imaxinar polo que pasáchedes e pasades. Esta tamén é a vosa homenaxe. Sodes familias traballadoras do noso barrio do Castrillón, do interior da provincia de Lugo ou da costa da Mariña Central, que se atoparon na Coruña pola peor circunstancia posible, pero que podedes presumir de ter sido parte fundamental na transmisión dos mellores valores, os da axuda aos demais, que tan ben se introduciron nos 3 protagonistas desta tarde. En ese sentido, tampouco esquecemos a xenerosidade coa que tratáchedes a familia da cuarta víctima, Tomás Beliqui, que atopou en vós consolo e alento nunha situación terrible. A vosa humanidade forma parte con luz propia deste recoñecemento de hoxe.
porque, en definitiva, este acto está centrado no humanismo, no modelo imprescindible que amosan aqueles que deixan todo para socorrer aos seus veciños. Polo tanto, falamos de solidariedade e da honra de vida a quen levou ata as últimas consecuencias. A Coruña, como corresponde ao seu carácter, non caeu no peso morto da indiferenza respecto a quen tanto exemplo ofreceu. Este nomeamento de fillo predilecto a Javier López López e de fillos adoptivos a Rodrigo Maseda Lozano e José Antonio Villamor Vázquez así o refrenda. Serán sempre recordados desde o coidado da súa memoria que seguirá presente día a día no labor de tantos e tantos servidores públicos, en especial no Cuerpo Nacional de Policía, pero tamén en moitos outros que antes citei. A Coruña non os esquece nin os esquecerá. Seguirán presentes e falaremos sempre do seu exemplo, aínda que as palabras queden en pouco comparadas cos seus heroicos feitos. Moitas grazas. Temos a continuación ao acto de entrega do título de fillos adoptivos e fillo predilecto. En primeiro lugar, entrega do título de fillo adoptivo como homenaxe póstuma ao señor don Rodrigo Maseda Lozano. Recolle o título dona Isabel Lozano, nai de Rodrigo Maseda Lozano. Bueno, non teño nada preparado para dicirlles, señora alcaldesa, autoridades todos, moitas gracias por este reconocimiento ao meu fillo, que é moi importante. Tan importante como aos máis, que tuvo moitos. Nosotros agradecémolo muchísimo, a miña familia, o meu fillo máis eu, pero, bueno, ojalá estuvera el. Quero tamén acordarme dos compañeiros, os compañeiros del que formaban un equipo maravilloso. E o que lles dou gracias por como se comportan sempre comigo. Parte de todo este reconocimiento tamén vai para eles. Gracias por todo, polos que estuveron, polos que xa non están. Gracias, e non teño nada máis que dicir que gracias a todos e ao pueblo de Coruña, que se portou con nosotros estupendamente. Foi un pueblo volcao aqueles días que eso non se cree, non se pode creer de como se portaron. E tamén ao pueblo de Burela. Gracias, señora alcaldesa. Moitas gracias. A continuación, procedemos á entrega do título de fillo adoptivo como homenaxe póstuma ao señor don José Antonio Villamor Vázquez. Recolle o título dona Amparo Vázquez, nai de José Antonio Villamor Vázquez.
Señoras e señores, autoridades, o Corpo Nacional da Policía, Cruz Roja, toda a Guardia Civil, toda a xente que estuvo ao noso lado, nos axudou tanto, nos arropou tanto, con esta terrible desgracia. Perdonen, a min é como se fora ayer. Estamos, a policía e a familia dos nosos amigos, dos seus amigos e compañeiros de José, estamos moi agradecidos ao Concello da Coruña por todo o distinguido nomeamento, toda o maior orgullo de noso fillo José e dos seus compañeiros Javier e Rodrigo, que nun acto de heroico regolano non foron, entregaron as súas vidas, o máis preciado ben que ten un ser humano. Parte da súa pero a súa memoria sigue intacta. É máis viva que nunca, gracias aos actos como este. Moitas gracias a todos, sempre moi agradecidos por todo o que están facendo e que nunca se olviden, por Dios, que non haxa máis desgracias como estas, porque a nosa vida quedou destrozada ese día, mientras vivamos. Pero moi agradecida por todo o que fixeron. E nos están facendo, nos axudaron muchísimo, todos, sempre. En todo. E nada máis, moitas gracias a todos. Procedemos a continuación á entrega do título de fillo predilecto como homenaxe póstuma ao señor don Javier López López. Recolle o título dona Loreto López Fernández, viúva de Javier López López. A continuación, pregamos unhas palabras a dona Carmen López, que é a nai de don Javier López López. Excelentísima alcaldesa da Coruña, Corporación Municipal, autoridades presentes, familiares, amigos y amigas. Cuando aquel 29 de noviembre de 1973 fuimos padres de Javier, nunca pudimos imaginar que su vida iba a ser un ejemplo. Era alegre, cariñoso, bueno, trabajador, siempre muy responsable y estudioso. Nada más que nos dio alegrías y satisfacciones. Qué felices éramos de tener un hijo así. Él estaba muy orgulloso de pertenecer al Cuerpo Nacional de Policía, porque era su vocación, pero parece que no era suficiente. Javier, aunque te fuiste, siempre estás y estarás en nuestro corazón. Ahora
te compartimos con el excelentísimo Ayuntamiento de A Coruña al nombrarte hijo predilecto. Desde nuestro corazón de padres siempre estaremos agradecidos a la Corporación Municipal y a su alcaldesa Inés Rey por tan grande distinción. Muchas gracias. A verdade é que creo que a emoción nos embarga a todos por moito tempo que pase cando recordamos aquel fatídico 27 de xaneiro de 2012. Así que creo que pouco hai que engadir as palabras de tres nais que hoxe lembran aos seus fillos, igual que toda a cidade da Coruña os lembramos cada día e os levamos sempre e os levaremos sempre na nosa memoria. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí e que a memoria dos heroes do Orzán non caiga nunca no olvido. Grazas a todos. A continuación, pregamos, por favor, ás familias das persoas homenaxeadas que acudan ao Salón Real para facer as fotografías de lembranza e, mentres tanto, o resto de persoas convidadas se poden pasar ao Salón Dourado e ao Salón Vermello, que aí serviremos un cóctel. Gracias.